ambientada en 1789, data da Revolución Francesa. Con moito humor contámonos as loitas que polo poder mantiveron a aristocracia, a burguesía e o povo. Agardemos que disfrutedes moito. Un forte aplauso para os revolteiros. Soñaba. E que andaba a soñar, majestade? Soñaba que morría de aburrimento. Abúrrome. Como ronca hoxe o rei, que sons, que música. Que aburrimento. Sí, que aburrimento. Sí. Poderíamos xogar aos dados. Que aburrimento. Poderíamos montar a cabalo. Iso xa está moi visto. Poderíamos facer unha guerra. Moi aburrido, ao rei non lle gustará. Como ronca a súa majestade. Miña, desde logo non é. Vale, pois, como roncaise? Últimamente teñen digestións moi pesadas. Majestade, majestade. Non sei, teño parado o meu reloxo. O meu está descomposto. O reloxeiro de palacio díxome que non era quen de arranxalo. Oh, sinto. O teu rei vai me arranxar. Pois como non sexamos reis magos, non sei eu. Que xa pensaches algunha diversión para hoxe? Non se nos ocurre nada. Ao mellor a súa graciosa majestade. Sí, que graciosa para cruches un bo xeito para as miñas fillas. Miguel hai que ver os pasan os meus vasalos. Sí. Agua, non teño na inventada televisión. Ocurreseme unha idea genial, soberana, real, escribano, de vos pode chamar ao escribano. Escribano, escribano. Escribe, escribano. Señor, sinto que ainda non sei escribir ben o método do sistema. Eche tan complicado. Erache boa, vai para fora e aprende. Que para iso é chegado. Heraldo! Heraldo! Heraldo, vai a cidade e leva as súas mensaxes. O rei e a súa corte andan a fugir. Ordenas a que los suba ao palacio para que les dar un paseín. A ver, repítanos as. O rei e a súa corte
hablar por nós, a realeza, levaredes todos os papeles en regla. Sí. E logo traeredes certificado de boa conducta. Sí. Despois, os de vacilación obligatoria. Sí. Entón, daremos un paseo. Eu, o rei, pagarei. Co meu real agradecemento. A ver, ti collo por aquí. Cando do final, levantades. Arriba! Veire cotorra. Cantas cousas a cintura barriga. Rezas, querido povo, ata outra. Estamos fartos de humillación. Morremos de fame. Mentres o sapo da Mesa Grande come a nosa conta. E niña que despartir o que lle son entre nós. Isto non pode ficar así. Abaixo a tiranía. Non máis nobres, fora aristocracia. A única coroa que sexa para o povo. Imos a Bastilla. Sí, imos llegar duro. Cala, muller, cala e agarda, porque os tempos son chegados. Sí, calade todos, calade, hasta que todos estamos berrar. Agardemos, cidadáns. E agora, compañeiros, cada un ao seu. Un carro de trigo pasou por aquí. Brillaba na rúa, eu non o vi. A que non adivinhades que temos para esta noite? Un concerto? Frío, frío. Unha cea fría, quente, quente. Unha sopa? Quente. Queimaremos a lingua. Frío, frío. Faremos unha declaración de guerra? A que? Pois non sei, a España, por exemplo, anda moi distraídos a dormir a siesta. Non. Adivinhades que temos para esta noite? Xa sei, un eclipse. ¿Eclipse? No, señor, non pronuncies as palabras na miña presencia. Sinto, majestade, non para máis. E xa me explicará que significa iso, sobre eclipse. Pero non queredes así, xa vos non desgusta? Sí, majestade. Sí, Alteza. Ai, pero que pouco ganas diversións de os xogos con vos. Non adivinhar, de verdad. Pois... Daremos unha pista. A sorpresa comeza por ver. Voar, voaremos en globo. Voar, voar en con nube vulcano. Vamos bañarnos. Frío, frío. Se eu con auga fría, nin de broma. Baile, baile, baile. Pois que baile tan raro, majestade. Sí que é raro, sí. Semella que está vostede algo estreñido. Probablemente sexa unha danza africana. A bailar todo o mundo. Esta noite haberá baile, baile, baile. Entendedes? Iso, viva o rei, un baile. E agora a bailar todo o mundo. Fora. E non cheguedes tal como sempre. E poñeremos elegantes. Non, este que te queda para traballar. O vestido modo é para ir esta mesa e sair o domingo a pasear no carruaxe. Non o mesmo, porque eu non te teño sentido un baile deste. Pois a reunión será a primeira. Luego, a nosa posición social e os nosos casos. Tío, que te que facer é todas máis. Xa non necesitas a traballar na miña casa. Debes aprender a levar un negocio. Debes aprender un pensamiento distinto a su sexo na vida. Pero, marido meu, é de festas aristocráticas.
d'accordo, imos preparar para que tío lechoso baile. Conde de Perdina, Marqués de Tres Torres e Media, Vizconde de Medioevo, Caballero San Pampilio Pirrote. Oh, Perdina, Perdina. Que? Onde? O que de que? Que perdeu? Perdina, Perdina, ti. Ah, xa entendo. O señor da Pata Coxa, Cabaleiro de San Pascual Bailón e Santa Dubises, axirante do retrete e a súa majestade, duque de dúas pernas e un brazo. Ui, que ben o imos pasar. Títulos, os títulos son o que importa. Vostede non lo ve. Fora, fora. Nós non temos títulos, pero temos cultura e diñeiro. Basta xa de privilexios para os nobres. Nós sostemos o país. Fora, fora. Isto vais a acabar, xa o verán. Que pasa xa? Os burgueses, señor, querían entrar de hora na fiesta. Xa resolví. Estos burgueses sonches uns caraduras e uns pretenciosos. E ademais pretenden mercar todo cos seus cartos. E a saber onde os sacan. Paletos, quen son eles? Foi humillante, fora desigualdades. Esta vez será revolución. Liberté, igualité, fraternité, chocolaté. Café ou té? Sí, meu querido, o que ti queiras, pero non bebes, ainda non proches ese catarro. Ti non te metes en líos, xa sabes que non me gusta que saias da casa sen non me para estudar na biblioteca, e a menos ainda que golpes tarde. Eso que pasa por andar a ler esas cousas, se tivera levado ao almacén, outros non pensarían no negocio. Pero mami, isto é a revolución. A revolución. Ahora veredes o que son que te facer. Cidadáns e cidadás, amigos todos. Basta xa de privilexios para os nobles. Todos somos iguais. Fora privilexios, repito. Todos somos iguais. Eche ben certo que nós temos o diñeiro e a cultura. Pero vos tendes a forza. Abaixo a monarquía. Que máis queremos? Que máis precisamos? A que esperamos? Fora a nobreza. Liberté, igualité, legalité, café ou té? Que nos van convidar a café. Para mí con leite. Marchando con leite. É un cortado. Oído. Si, soportaremos a cabeza, se fai falta para non un solo.
condición. Eu quero me sentar. Sinto moito. Ter chegado antes. Pero qué sucios. Dices. Isto non pode ficar así. Non imos consentir que nos quiten o noso. Non sabemos moi ben o que queremos. Agora como quiteu todo isto? Pero papi, que nos axudarán? Eses xa non se fían de nós. Podríamos tomar a Napoleón. Ay, Napoleón. Contan de él que era un excelente militar, un gran bailarín. Emitido otro día en una subasta al club. Y a vosotros con un infante sin de los llorados. Napo, así llamamos las niñas amigas. A él muy grande. Ben, poderíamos chamalo, ao mellor certo. ¿Cómo? Llamar por teléfono. Sabes que yo soy un número para invitar a merendar, pero soy un nombre no me parece una amiga. Busco unas páginas amarelas, seguro que ven. ¿En qué no busco fontaneros, santosolas? En general, é unha vergoña que non saibades que en general que Napoleón é un dos nosos máis gloriosos generales. Que xuventude, non saben nada. Anda, trae aquí. Non sei o que vos aprenden agora na escola, no colexio. Señorita, póñame co señor Napoleón. Como? Que tengo teléfono cortado por falta de pago? De acordo, póngame cos seus pais entón. Oiga, é a casa de Napoleón? Para Felipe Pérez. Podería porse o seu fillo? Vaya, dile que precisamos urgentemente da súa axuda. Adeus, quedo moi agradecido. Non creo que tarde moito. Ay, mami, estaré en el nuevo cabezón. Mira, con todos esos caballos. ¡Qué emoción! Eu con estos perros. Hola, Paula. ¿Qué hay? Dile algo a este señor. Señor Napoleón, precisamos imperiosamente da súa axuda. Aquela borralla botounos na mesa e nós tínhamos chegado desde primeiro. Vostede, señor, poderíanos axudar? Iso está feito, colega. Ay, mira, buscanse la máquina trabajada. Aquí sí, mami. Telefonista. Estas funcionarias no arrasan. Telefonista, andarán de chacha. Señorita, póñame pa guerra. ¿Cómo? A ver si hay suerte, que últimamente tenemos el trabajo pobre. ¿Cómo? ¿Qué comunica? ¿Cómo? ¿Qué comunica? Pues pruebe otra vez. Aquí Napoleón, ¿podría falar pa guerra? ¿Cómo? Que ando ocupada, reunida, pues póñame contestador automático. Ahí no sé si lo volveréis. Si quieren ser fundamentales en un video profesional. Sí. A ver, Guerra, ¿qué pasa contigo, tía? Non hai día que non andes liada. Son a Napo, lembraste de min? Coñecímonos nas pirámides en Egipto. Chamote porque tiñes asuntiños, aquí, na casa. Necesito que me mandes 3 baterías dos cañóns desde rebaixa que din que son moi boas. Un sables, o mío está peor e o da tropa pior. Usamos para ti as latas das sardinas. E 2 bayonetas, millor privir, un besote. Chao. Xa está. Xa está.
Aquí van a escollir alguna fixo. París, Burdeos, Clave, Urxerro, Virginia, Pebeo, Virginia, cosa así. Ben, sí, Funer. Chamite por encargo que xa sabes. Está ben, guapa, gracias. Chamarei ao meu estante de cámara e campo para que o recolla. Gracias de novo, chao. Tenente, ¿está preparada la tropa? ¿Cómo? ¿Que andan a almorzar? Pues que yo meta en un tupper e vayan comendo polo camiño. É unha orde, e non interveño de non ser necesario. Sigan. Cidadás e cidadás, unha vez máis, Franza está en perigo. Franza é grande, a súa xente é grande, as súas cabezas e as súas ideas son grandes. As ideas da revolución teñen que estenderse por toda Europa. Cidadáns, Franza chámanos, unha nación, un mundo. Fran estropeceden, hauten, juren, perren, mich, ich. Achis. Es muy grande. ¿Ese café ven o no ven? ¡Qué rapidez! ¡Qué pasada, tío! Y ahora compartamos a altura de esta mesa. Alba aí. Aquí non se senta ninguén. Traedme o cetro e a coroa. ¿Por qué? Porque sí. ¿Pero por qué? Abonda as miñas cousas. Josefina, Josefina, querida, ¿estás lista? Sí. ¿No me puedes explicar cómo tes tempo para todo e ter a casa tan limpa? É que teño un segredo. Uso axasás bioactivo. Mira, Josefina, que color. É a última versión de coroas. Tengo grabado o grupo sanguíneo e a medalla do amor. Ah,